Unións Agrarias ven de remitir un escrito á Consellería de Medio Rural no que se solicita que este departamento da Xunta de Galicia inicie a vacinación gratuita das explotacións en ovino, en concreto contra os novos serotipo de lingua azul 3 e serotipo 8, que pode resultar máis agresivos para as ovellas, como sucedeu o ano pasado en Extremadura. Tamén reclaman a posta en marcha de liñas de axudas para as explotacións que están a sufrir esta enfermidade, ao igual que fixeron outras comunidades autónomas, como Andalucía e Extremadura o ano pasado, cando sufriron os efectos da lingua azul nas súas ovellas. Hai que lembrar que as explotacións afectadas representan un activo medioambiental imprescindible para o mantemento no espazo rural de franxas verdes que serven de cortalumes naturais nun entorno especialmente afectado pola desertización demográfica e o abandono da actividade agraria. Neste contexto aseguran que resulta imprescindible abrir de inmediato unha dobre liña de actuación para coutar a expansión da enfermidade e tratar de salvar as granxas afectadas mediante liñas de axudas. Estas explotacións teñen tradicionalmente un volume de ingresos moi pequeno e, polo tanto, son moi sensibles a este tipo de crises.